Imos a segunda lectura. Esta me saco a peluca porque xa non hai, xa non teño que facer de muller. A lectura segunda vai de dous nenos, o sea, teñemos que facer de cativillos. Xosé, o fillo de Diamantino, que é outro personaxe que tiña un radio, que se queixaba de que despois de que yo arranxara Faico, pois xa non se escoitaba igual que antes, porque xa non daban aquela de Pepe Iglesias el Forro, ni Ana Rosa, xa se escoitaba nada máis tonterías das de hoxe. Trajetón, cousas así, o sea que debeu de meter unha válvula que non era, porque agora se escoitaban as cousas de hoxe en lugar de escoitarse as cousas de antes. Pois este Xosé era alto e forte como un carballo, pero un pouquiño todo. E Álvaro, lidgairo de mente e tolleito de corpo por mor da polio, que xa sabedes que daquela había moita. Dous amigos ben distintos, cuxa asociación facíanos fortes e resistentes frente ás risas e as burlas do mundo. Álvaro e Xosé pasan moitas horas xuntos no campo das Caralladas, un espacio verde preto dos Choróns de Vigo, que aquela aínda non invadira a especulación. Álvaro, moi emocionado, contalle a Xosé as fazañas de Yuri Gagarin. Vaya, manda truco, e dis que foi nun foguete. Home, el ia nunha cápsula, o foguete ia empuxando. Como un deses das festas. Supoño que sí, pero máis grande. Coño, e non poderíamos nós facer un foguete e mandar alguén ao espazo? Se vas que tal, mandamos o fillo da Xenara, que non deixa de chorar. Pasaron os días e a idea ia callando na vontade de Xosé e no enxeño de Álvaro. Restos de foguetes das festas para o corpo e cana de estabilización había dabondo no campo das Caralladas. E pólvora para a propulsión non era moi complicado fabricala. 15% carbón vegetal, 10% de xofre e o 75% de nitrato potásico. Carbón vegetal, de queimar anacos de polas mortas nunha fogueira, o xofre de matar os ácaros das galiñas, e o nitrato potásico do fertilizante das leiras. Machucar, mesturar todo nun botello da cociña de casa, encher o corpo do foguete con mestura, pechar a tobeira de saída con arxila e meterlle a mecha nun chisqueiro. E no papel de Gagarin, un liscanzo daqueles que algúns chaman serpes de cristal. E que ven sindo iso que pon no casco de Gagarin? CCCP, que quer dicir Unión de Repúblicas Socialistas Soviéticas. Coño, pero non era ruso. Tamén. Pero o importante é que foi o primeiro home no espacio. E a que non sabes o que dixo cando chegou a Terra? Non, a ver, conta. Que ala arriba mirara e mirara e ata besullara e que non vira ningún deus ala arriba. Madre, que animal. Se o collen aquí seguro que o fusila, me cago na tos. Non tal que é soviético, e alá está prohibido creer en Deus. Que cousas. Sexan uns, sexan outros, todos son a prohibir a xente pensar o que quera. Que máis dá? Tamén dixo que dende alá non vía fronteira ninguna, só unha terra fermosa que cumpría salvar. Ai, eso gustame máis. O día do lanzamento vai un sol esplendoroso e non hai ningunha nube no ceo. Álvaro fai a conta atrás e alá vai o foguete, dereito como un fuso. Entón, cando o foguete está no máis alto da súa trayectoria, pá, un golpe de vento afasta do vertical e os nosos aprendices de fogueteiro pérdeno de vista. Bueno, calquera sabe onde foi parar. Sí. Días despois, souberan algo máis do destino final do viaxeiro das estrelas. Corría polas tendas dos Choróns o sorprendente caso que lle pasara a Marica ou do Coxo. Estaba a poñer a roupa ao clareo cando lle caera do ceo un liscanzo vivo riba da cabeza recén composta de peluquería. E dis que alguén que mirara o liscanzo astronauta marchando de volta para o campo das Caralladas, entoando polo baixiño aquela de
Fun A a taberna do meu compadre, polo vento ou polo aire. Foi como cousa de encantamento que fun polo aire, levou o vento.